Winnie the Pooh é un personaxe creado polo escritor Alan Alexander Milne hai xa case un século e ilustrado por Ernest Howard Sheffer. Baseouse no oso de pelucho do seu fillo Christopher Robin. A primeira vez que aparece este personaxe é nun poemario que publicou en 1924, titulado When We Were Very Young, e 2 anos máis tarde, no 26, publicaría o primeiro libro de ficción protagonizado polo oso e que se titulou así, Winnie the Pooh. Nel relata enxeñosas aventuras protagonizadas polo seu fillo e os seus peluches. 2 anos despois, en 1928, publicou A Casa do Recuncho de Pooh, no que continúan as aventuras destes personaxes e introduce algúns novos, pero tamén pon fin ao relato cunhas liñas nas que se albisca o final da infancia de Christopher Robin. Que Milne non escribiu máis historias de Winnie the Pooh, o oso gañou tantísima sona que deu pé a varias secuelas posteriores, escritas por David Benedictus e ilustradas por Mark Burgess, imitando os estilos de Milne e Sheffer. Estes libros adquiriron tanta popularidade que se traduciron a máis de 50 idiomas. O galego é un dos últimos, xa que ata agora non se editaran na nosa lingua. E son precisamente esas 2 novelas clásicas as que publicamos neste mes de xuño. Winnie the Pooh é un oso lambón e un pouco paspán, como el mesmo di, ten moi pouco cerebro. Ten un pensamento disperso, aínda que moitas veces ten moi boas ideas, é un oso moi enxeñoso e a súa debilidade é o mel. Como come demais, queda atoado no oco onde vive Coello. Sempre atopa calquera excusa para engulir un ou varios tarros de mel dunha sentada. El 1, 2 no es para mí, me impide respirar. La gimnasia quiero dejar, pues a mí me hace pensar en dulces, pasteles, chocolates y en la rica, rica, rica miel de un riquísimo panal. Y en la rica, rica, rica miel de un riquísimo panal. ¡Qué mala suerte! Está vacío. Solo queda lo más pegajoso. Igor, pola contra, é máis ben depresivo, sempre está triste, cree que ninguén o valora, que todo o mundo fala mal del, que non fai nada nesta vida. Tiger, en cambio, ten moitísima vitalidade, sempre está choutando dun sitio para outro, pleno de enerxía e é moi impulsivo. Aparece no segundo libro, na Casa do Recuncho de Pooh, e teñen que descubrir que é o que comen os tigers, xa que ata agora non atoparan ningún. Isto, o carácter de Tiger tan impulsivo, crea moitos problemas co resto dos personaxes. Había que tener cuidado cuando Tiger estaba de humor para rebotar, porque podía llegar a sorprenderte. ¡Oh, no! ¡Alto! ¡No te atrevas! ¡Hola, conejo! ¡Soy Tiger! Piglet é un porquiño que ten medo de todo, que lle provoca unha grandísima ansiedade. A imaginación sempre lle xoga malas pasadas. Un exemplo disto é este diálogo entre Pooh e Piglet. Imagina que cae unha árbore mentres pasamos por debaixo. Imagina que non. Coello é moi intelixente, sempre está facendo plans, sabe ler e ten cerebro, como din o resto dos personaxes, pero non leva ben que cheguen novos peluches ao bosque. A Bufo considérano sabio, porque finxe que sabe ler e escribir e di palabras complicadas. Agás Bufo e Coello, que foron invención de Milne, o resto dos personaxes baseáronse en peluches do seu fillo. Pooh non ten moito cerebro, pero nunca lle pasa nada malo. Fai parvadas que logo lle saen ben. Está Bufo. Non é que Bufo teña moito cerebro, pero sabe cousas. El sabería o que hai que facer cando un está rodeado pola auga. Está Coello. Non estudou cos libros, pero sempre se lle ocorre algún plan enxeñoso. Está Kangu. Non é que Kangu sexa intelixente, pero estaría tan preocupada por Riño que atoparía algo bo que facer sen ter nin que pensalo. E logo está Igor. De todos os xeitos, Igor é tan desgraciado que isto lle daría igual. Pero pregúntome que faría Christopher Robin. Tense escrito moito arredor destes personaxes, hai ensaios que relacionan estes libros con diferentes correntes filosóficas. Ante un mesmo problema, cada personaxe ten unha actitude diferente, que se reflicte moi ben neste texto. Pooh, cando espertas pola mañá, dixo Piglet por fin, que é o primeiro que pensas? Que hai para almorzar? Dixo Pooh. Que é o que pensas ti, Piglet? Eu pregúntome, que cousa emocionante vai pasar hoxe? Dixo Piglet. Pooh asentiu, pensativo.
É o mesmo, dixo. Alan Alexander Milne naceu en Londres en 1882 e morreu en 1956. Cando tiña 24 anos, era editor auxiliar na revista satírica británica Punch, que popularizou as tiras cómicas e na que publicaron ilustradores como Ronald Searle, o de Abaixo o colexio, ou Quentin Blake, que, como sabedes, ilustrou moitos libros de Roald Dahl. Estes ilustradores tamén participaron nalgúns dos libros publicados por Sushi Books. Este posto na revista Punch mantivo ata que se enrolou no exército británico na Primeira Guerra Mundial. Cando acabou a guerra, comezou a escribir pezas teatrais, entre as cales se atopa unha adaptación do Vento nos Salgueiros, de Kenneth Grahame, libro que ademais foi ilustrado tamén por Shepard, que tamén era caricaturista de Punch. Como curiosidade, podemos comentar que era xogador de críquet e xogaba en dous equipos afeccionados dos que tamén formaron parte os autores Barry, de Peter Pan, ou de Sherlock Holmes, Arthur Conan Doyle. Nos anos 20, tras o nacemento do seu fillo Christopher Robin, foi cando comezou a escribir libros infantís. Primeiro foi o poemario When We Were Very Young, en 1924, ilustrado xa por Shepard, e 2 anos despois publicou Winnie the Pooh, inspirado por un osiño de peluche que tiña o seu fillo, ao que lle deu vida e personalidade na súa obra. En 1927 publicou outro poemario para nenos, Now We Are Six, e o ano seguinte recuncou con Winnie the Pooh, na casa do recuncho de Pooh. Amolado pola fama exaxerada do seu fillo, polos libros de Winnie the Pooh e tamén pola necesidade de reinventarse, deixou de escribir historias de Winnie. Pero os seus poemas, novelas para adultos, ensaios e pezas de teatro, calquera cousa que escribise antes ou despois de Winnie the Pooh, quedou nun segundo plano. Diz que o ilustrador Shepard tamén acabou odiando o osiño. Pero o que máis chegou a odiar os libros de Winnie the Pooh foi sen dúbida o propio Christopher Robin, quen tivo que aturar as burlas dos seus compañeiros. Con 7 anos recibía cartas de fans de todos os sitios do planeta e contestabas unha a unha a man coa axuda da súa nani. Era unha figura tan visible que considerou que rayaba xa na explotación infantil. A súa imaxe era pública dende idades moi temperás e estaba moi exposto. Cando o seu pai se decatou da fama exaxerada que tiña, deixou de escribir libros infantís, pero xa era demasiado tarde. Tras a Segunda Guerra Mundial, casou e abriu unha librería, na que con frecuencia tiña que dar con fanáticos de Winnie the Pooh, e tampouco lle gustaba facer negocios. A partir dos anos 70, escribiu 3 autobiografías, nas cales tamén relata a súa infancia e os problemas derivados dos libros que escribiu o seu pai. A relación de Christopher Robin co seu pai e cos libros de Winnie the Pooh deu para moito, e hai un par de filmes recentes que tratan este tema. Un do ano 2017 titulado Goodbye Christopher Robin e outro do 2018 protagonizado por Ewan McGregor e titulado Christopher Robin. My family. Farewell, Christopher Robin. Os peluches orixinais de Christopher Robin están expostos nunha biblioteca de Nova York. Aínda que o oso de Christopher se chamaba Edward, nos libros chamouse Winnie porque era como se chamaba a osa do zoo de Londres, que ademais se chamaba Winnie por ser de Winnipeg, Canadá. O debuxo de Christopher Robin asemellase moito ao neno, pero o do oso non se imita tanto co do seu peluche. En realidade, Shepard inspirouse no oso de peluche do seu propio fillo para facer as ilustracións. Mais que os biopic sobre Christopher Robin e Milne, o que catapultou aínda máis a fama de Winnie the Pooh foi a adaptación de Walt Disney, a animación, no ano 1966 por primeira vez, xa que as súas fillas admiraban estes libros. Disney fíxose cos dereitos da imaxe do osiño e produciu varias películas con estes personaxes ao longo das últimas décadas. En plena Guerra Fría, tamén a Unión Soviética fixo unha triloxía de curtametraxes baseadas no libro, pero cunha imaxe ben diferente das ilustracións de Shepard e abordando os personaxes dun xeito diferente aos americanos. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да. Но хотя там и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумелки, пыхтелки и сопелки сочиняю я неплохо иногда. Да. Хорошо же
живет на свете Винни-Пух. Оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да. Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пум-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пум. Pum-pum-pum-pum-pum-pum. No 2002, a revista Forbes cualificou a Winnie the Pooh como personaxe ficticio máis valioso, xa que os seus produtos xeraron case 6 millóns de dólares ese ano, só por debaixo de Mickey Mouse. Milne consegue poñerse no punto de vista do seu fillo, que vive nun mundo paralelo cos seus peluches e vive aventuras con eles e disparatadas historias. Os personaxes son moi variados, cada un ten o seu carácter ben logrado e humano e bota man dunha gran imaginación. Inventa animais como os buzos, os céfalums, xoga coa linguaxe, inventa cancións e xogos. Por exemplo, o xogo dos paus, que inventa na casa do recuncho de Pooh, acabouse convertendo nun deporte real. Consiste en lanzar un pau por un lado da ponte e asomarse ao outro lado para ver que pau chega primeiro. Ademais, os personaxes son moi entrañables, de aí que, despois de ler o primeiro libro, queiras continuar co segundo e continuar coas aventuras e con estes personaxes. Milne consegue, por un lado, empatizar cos lectores, precisamente poñéndose na pel de cando era neno, e, por outro lado, consegue tamén empatizar con todos os personaxes, de maneira que resulta moi doado identificarse con certos aspectos e caer na trampa que nos tende o libro. Recomendámoslo a lectores a partir de 7 anos e por iso engadimos na colección intermedio, pero con 30 anos tamén aguanta ben. Faite reencontrar coa túa infancia e con caracteres coñecidos por todos nós. Adaptar os nomes dos personaxes foi unha tarefa fácil precisamente grazas á intervención de Walt Disney. Hai uns anos sería unha cuestión difícil e, de feito, se consultas traducións feitas a outras linguas, ves que se optaba por solucións moi distintas. Pero como hoxe a todo mundo lle resultaría moi raro que estes personaxes tivesen nomes diferentes dos que aparecen nos filmes de animación, a solución estaba clara. Adaptar as poesías e os xogos de palabras que saen no libro quizáis foi a parte máis difícil da traducción, porque son poesías e xogos de palabras un pouco parvos, como corresponde coa personalidade de Pooh. Tendo en conta que o inglés é unha lingua con moitos monosílabos, é moi dada a facer rimas fáciles e parvas, houve momentos en que rozou a desesperación a busca da súa equivalencia en galego. Cando a persoa que lee repara nesa peculiar expresión que ten Winnie the Pooh, pode sentirse tentado a pensar que é unha linguaxe moi simplista, unha forma de escribir moi fácil, pero non o é en absoluto. As persoas adultas que lesen literatura infantil poden a veces sentirse un pouco decepcionadas polo simplismo, pola facilidade, polo enfoque plano que teñen, pero non é o caso de Winnie the Pooh. Winnie the Pooh é un libro que recibe sen ningún problema, con total solvencia, unha lectura con certa profundidade. Un dos aspectos que reflicten esa profundidade é esa maneira de expresarse de Winnie the Pooh, aparentemente parva, pero que encerra moito máis, ten moito contido. Como a maioría dos personaxes non saben ler ou escribir, ou saben facelo de forma moi deficiente, e iso se ve no libro, tanto no corpo do libro en sí, como en textos que aparecen en ilustracións que acompañan o texto. Iso hai que trasladalo tamén á traducción galega. Non é tan doado como parecería, como cabería esperarse nun principio, porque ao final o galego é unha lingua bastante fonética, bastante fiel na representación do aspecto falado da lingua, pois moitas veces hai que basearse no cambio de V e B ou na presenza ou ausencia de H.
No inglés, que é unha lingua moito máis complexa nese sentido, ten moitísimo máis recursos. Igor, o vello burro gris, estaba ao pé do regato e mirábase na auga. Patético, dixo, iso é o que é, patético. Volveuse, baixou devagar uns 20 pasos seguindo o curso do regato, cruzouno e subiu devagar pola outra ribeira. Logo volveuse mirar na auga. Tal como pensaba, dixo, dende este lado non é mellor, pero non lle importa a ninguén, non lle preocupa a ninguén. Patético, iso é o que é. Oíuse un ruído na maleza detrás del e apareceu Pú. Bos días, Igor, dixo Pú. Bos días, oso Pú, dixo Igor lúgubremente. Se é que son vos, dixo. Cousa que dubido, dixo. Por qué? Que pasa? Nada, oso Pú, nada. Non todos podemos, e algúns de nós simplemente non o facemos. Echo que hai. Non todos podemos que? Dixo Pú, fregando o fociño. Alegría, cantar e bailar, a saia da Carolina. Oh, dixo Pú, quedou pensativo durante un longo anaco e logo preguntou: Quen é Carolina? Bon, o mía, continuou Igor lugubremente, é unha palabra francesa que significa bo humor, explicou. Non me queixo, pero é o que hai. Pú sentou sobre unha pedra grande e tratou de pensar en todo aquilo. Parecíalle unha adiviña, e nunca se lle deran ben as adiviñas, xa que era un oso de moi pouco cerebro. Así que decidiu cantar Empanada de Biosbardo. A hora de ver que o contido galego, hai un par de ocasións nas que fago chiscadelas a cultura galega, a tradición galega, como son referencias á saia da Carolina, os biosbardos, pero non son moi maioritarias. Pareceme que redundar moito neste enfoque adulteraría o traslado da obra original ao galego, que eu quero que se faga da forma máis fiel posible. Por iso me limitei a un par de pinceladas que son unha chiscadela ao lector. Eu penso que o autor consegue que o resultado sexa humorístico, quizáis porque non busca situacións abertamente humorísticas, senón que son situacións cotiás, para os seus personaxes pode que incluso fosen situacións cun chisco de dramatismo, é dicir, situacións que saen mal, pero tendo en conta que saen mal dende a súa perspectiva vital un tanto absurda ou un tanto alucinada, o efecto cómico resultante é moi evidente. En Sushi Books centrámonos principalmente na traducción ao galego de literatura infantil e xuvenil, e compaxinamos publicacións máis actuais como A rapaza de tinta de estrelas, Os Bandiden ou Os Imaxinarios, con clásicos da literatura infantil e xuvenil, publicados orixinariamente a finais do século XIX e primeira metade do século XX. Como, por exemplo, O libro da selva de Rudyard Kipling, que, igual que a Winnie the Pooh, foi levado ao cine por Disney, O maravilloso país dos Snerks, que inspirou a Tolkien para escribir O Hobbit, Os Moomin, de Tove Jansson, ou Os nenos de Bullerbyn, de Astrid Lindgren. E non podemos esquecer O vento nos salgueiros, de Kenneth Grahame, moi emparentado con Milne, Shepard e Pooh.